Ola e benvindos a todos e a todas. Hoxe imos descubrir algo que é, fascinante. Como os animais percibimos o mundo e reaccionamos a todo o que pasa ao noso redor. E isto é algo que os animais facemos moitísimo mellor que as plantas. Veña, que empezamos? A ver, imaginade isto por un momento. Un balón ven voando, pum, directo cara a vos. Que pasa nese intre? Pois seguro que o vedes, pensades rapidísimo e o ben vos apartades ou intentades collelo, non? Pois ben, esa capacidade de detectar o balón e reaccionar é xusto do que imos falar hoxe. Pois a iso mesmo, chámaselle a función de relación. É a habilidade que teñen os animais para captar o que sucede ao seu redor e, claro, responder. E de todos os seres vivos, os animais somos os que mellor desenvolvemos esta capacidade. E como facemos? Pois para facer todo isto, casi todos os animais contamos con 3 ferramentas que son esenciais. Pensade nelas como un equipo casi de superhéroes que traballan sempre xuntos. Sí, un equipo perfectamente coordinado. Cada ferramenta ten a súa propia misión, pero ollo, necesitan traballar xuntas para que todo funcione. Imos ver cal é a primeira. A primeira ferramenta son os órganos dos sentidos. Son como os vigilantes do corpo, sempre alerta. Captan toda a información de fora, sons, luces, cheiros. Mirade, por exemplo, os bigotes dun gato. Non son só pelos, para nada. Son órganos do tacto supersensibles que lle axudan a medir se pode pasar por un sitio estreito ou non. Increíble, verdad? Vale, os sentidos xa recolleron a información. E agora que? Pois agora entra en xogo a segunda ferramenta, o sistema nervioso. Este é como o director de orquestra, o gran xefe. Recibe todos eses datos, procesa todo moi rápido e decide que hai que facer. É o noso centro de control o que dá as ordens. E quen se encarga de facer o que o xefe manda? Pois aquí chega a terceira ferramenta, o aparato locomotor. Este é, digamos, o equipo de acción. Está formado polos músculos e os osos. É o que se encarga de poñer o corpo en movimento para levar a cabo a resposta. Moi ben, xa coñecemos as 3 ferramentas. Pero, como traballan xuntas? Pois faino nun ciclo perfecto. E é un proceso que está ocorrendo agora mesmo, miles de veces ao día, sen que nin sequera nos decatemos. A ver, fixádevos ben no ciclo. Primeiro, o estímulo. Pasa algo. Por exemplo, un ruído moi forte. Segundo, os sinais. Os nosos oídos captan ese son e envían un sinal ao cerebro. Terceiro, as ordes. O sistema nervioso di «Alerta! Hai que fuxir!» E carto, a resposta. O aparato locomotor ponse en marcha e as pernas empezan a correr. Vedes? Estímulo, sinal, orde e resposta. Así de simple e así de rápido. E agora ven o que para min é o máis fascinante de todo isto, a variedade tan incrible que hai no reino animal. Imos ver como cada animal ten os seus propios superpoderes, por así decilo, para percibir o mundo e para moverse. Mirade que pasada esta comparación. Por un lado, un gato ten unha vista espectacular na escuridade, capaz de ver o movimento máis pequeno. Pero por outro lado, un morcego. Un morcego ve de maneira totalmente diferente. Emite uns sons e escoita como rebotan, como o eco, para crear un mapa na súa cabeza. A iso chámase ecolocación. 2 formas de ver o mundo que non teñen nada que ver. E con movimento, pois pasa exactamente o mesmo. Hai animais con pezuños para correr a toda pastilla, outros con ás para voar polo ceo, outros con aletas para ser os reis do mar, e outros con patas superpotentes para dar uns saltos gigantescos. Cada animal ten a adaptación perfecta para onde vive. Entón, para que quede todo ben claro, a función de relación pódese resumir nunha fórmula moi sinxela. Primeiro, detectar o que pasa cos sentidos. Segundo, interpretar esa información co sistema nervoso. E terceiro, reaccionar co aparato locomotor. Quédade con isto, detectar, interpretar e reaccionar. E para rematar, vou deixarvos unha pregunta, un pequeno reto para que lle dedes voltas. Sabedes que os polvos poden captar a luz non só cos seus ollos, senón tamén coa súa pel. Sí, coa pel, para camuflarse á perfección. Entón, a miña pregunta é, se non é o sentido da vista, que sentido é ese? Pensade niso, e xa de paso, buscade outros animais con sentidos que parezan de ciencia ficción. Vémonos na próxima.